será más bien Adrián o Rosa las que deban contestar esas preguntas si son de tipo técnico. Vale. Estamos aquí para presentar, en este caso, presentarvos o que eu considero que é unha actividade fantástica que terá lugar o vindeiro de marzo e que forma tamén parte do que son as actividades do 8 de marzo. Como queira que diso xa falaremos en outro momento, teño que decir que esta actividade, o Wikimaratón, tamén formará parte das actividades relativas ao 15 aniversario de Galipedia.